Baixo o lema En Rianxo, noso xeito, o Concello de Rianxo, en colaboración coa Asociación Rianxeira de Empresarios, vai promover o uso do galego na hostelería e o comercio. A campaña foi presentada esta mañá na Casa Consistorial. A campaña En Rianxo, o noso xeito, nace da man do Servizo de Normalización Lingüística e a Concellería de Promoción Económica de Rianxo co afán de dinamizar o comercio e a hostelería e promover o uso do galego. O obxectivo desta campaña é promover o uso da lingua galega como lingua vehicular e maioritaria nos establecementos comerciais e hosteleiros de Rianxo para dinamizar tamén así un pouco o sector económico rianxeiro. En colaboración, como dixen, co Servicio de Normalización Lingüística, vais a encargar de xestionar e estar en contacto cos establecementos comerciais, hosteleiros, que están adheridos á ARE, para facilitarlle asesoramento e recursos e tamén promover iniciativas que redunden efectivamente no que queremos, que é a galización do sector. O Servizo de Normalización Lingüística asesorará directamente aos establecementos que se aciran, proporcionándolle recursos e promovendo distintas iniciativas. A primeira delas realizarase mañá xoves, día 21 ás 8:30 no Liceo Marítimo de Rianxo, onde se presentará a cooperativa Adega Moraima, cuxa etiquetase está en galego. Da área de normalización, o que poñemos sobre a mesa e sobre o papel é unha realidade sociolingüística, que quere dicir que no Concello de Rianxo a gran maioría falan galego e entón, pois iso que comentábamos, poñelo sobre o papel, de aí que a campaña sexa en Rianxo ao noso xeito, en galego. E, do outro lado, tamén, na dinamización, traballando en dinamización de lingua, en eliminar prexuizos e demais, por que non dar un paso máis adiante e o etiquetado en galego, como ben dixe Adelina, e facer un pouquiño máis facelo todo pola normalización de lingua, que sería, como o que vemos dicindo, etiquetado en galego, co exemplo da Adega Moraima, que está colleitando moito éxito. Por parte do Concello de Rianxo e da Asociación Rianxeira de Empresarios, os agradecementos son mutuos para desenrolar unha campaña de promoción da nosa lingua. Únicamente o traballo colaborativo dun servizo novo como é o Servizo de Normalización Lingüística, acaba de comenzar a súa andaina en Rianxo, con actividades basicamente centradas nun primeiro momento no programa Apego, dirixido aos máis pequenos, rapaces e rapazas, bebés de 0 a 3 e as súas familias, e que axiña nos embarcamos nesta campaña de dinamización lingüística en Rianxo ao noso xeito, expresando esa autenticidade, ese querer vender os produtos rianxeiros e a gastronomía rianxeira e o bo facer da hostelería, e relacionalo evidentemente con esa arte tan nosa e tan propia como é o xeito. No deseño de logotipo vemos o uso da tipografía Galaez e Castelao. Que agradecer ao Concello que conten con nós na organización desta campaña, a cual a nosa misión máis importante é a coordinación entre a hostelería e o comercio co propio Concello, potenciando, non cabe duda, a nosa lengua como valor representativo do noso povo. E, bueno, nada máis. Aquí en Rianxo gran parte do comercio xa usa a lingua galega como base, pero logo cabe duda que potenciar un pouco máis, dando como, por decirlo así, unha marca de distintivo é importante. E, bueno, esperemos que a campaña funcione. Os establecementos que se aciran a esta campaña comprométense a utilizar con preferencia a lingua galega nas súas relacións coa clientela, a etiquetar, sinalizar, redactar os menús e cartas e facer a súa publicidade en galego. Para iso contarán co asesoramento e os recursos que lles facilitará o Servizo de Normalización Lingüística do Concello, que será o interlocutor en todo o proceso. O Concello de Rianxo emprenderá ademais unha campaña informativa para que outros establecementos se aciran a esta iniciativa.